A mí nunca me gustou ir á escola. E cando iba á escola sempre facía guerra. E un día dixolle a profesora, mira, perfecto, non me mandan máis la rapaz á escola porque nin fai a la blanca de pan, nin fan os que están ao lado. Mire, eu cando era pequena era moi revoltoso. Nin estudiaba eu, nin deixaba estudiar os que andaban comigo. E antes non era como agora, que había grupos. Ibas a unha escola particular e pagando. Dixo, tu nunca se irá á escola? Cas vacas. E aos 11 anos xa fun para andar cas vacas e xa non volvín á escola. Para min era un alivio. Pouco que sei, aprendi nunha escola de noite, cando tiña 16 ou 17 anos, porque xa me gustaban os chavales, entón tiña que escribir, cando andaban ao bacalao. Unha vez marchou un mozo que tiña para o bacalao, e cando veu de volta, e díxome que tiña que ir buscar un notario para me poder ler a carta que non entendía. Entón, cando veu de volta, eu xa tiña outro mozo, e dixo, quen sobra aquí? E dixo, eu ti que che leva moito tempo buscar o notario para ler a carta. Mira, casime aos 22 anos. Aos 23 tuve un fillo. E logo, cando eran pequenos, levábamos un cesto con un saco que non había tantos trapos como agora, e sentábamos os rapaz no cesto, e me ibas mirar de vez en cando que non deran os bichos con eles, e ti sachaba a leira. E o fillo, eu xa lle dixía sempre, mira, cando eu quede sentada na porta, séntate ti tamén, pero cando se vou para as leiras, ti tamén tenes comigo. E aos 25 quedou un home nunha silla de rodas. Rompeu a columna, e ao romper a columna rompeu a médula, entón daqui deste oso daqui do peito para baixo quedou paralizado de todo. Había que facer todo como un meniño pequeno. O único que facía ele era que comía pola súa man. Moi duro. Vacas, batea, xornal, playa, había de todo. Un día a mellor era de levantarte ás 5 da mañán e eran as 12 da noite estar no río. 20 anos. Levou o golpe no 65 e morreu no 85. Agora teño un vello un mes na cama e xa a veces marcha o vello de contado. Cando me morreu o home e me casou o fillo, dixenlle que me faltaban 2 labores por facer, ou ir servir ou ser PU. Marchín a Santiago, sí, de interna. Eu tiña 11 anos. Eu tiña, aos jueves tiña mediodía libre, pero a min para ir ver Santiago non me interesaba, entón dixenlle eu, señor, podo ir ao jueves ao mercadillo? Entón ao jueves á mañán dabancho libre logo. Pero despois tamén botabas toda a semana ali a traballar. Eu así que vin 50.000 pesetas na man, comida, vestida, e non ter ansia nin que se me chegaban para o mes, digo, eu este é miña, xa non me marcho. Foron os mellores da miña vida, porque ganaba cartas e non traballaba. Limpa a casa, e máis tiña que pasear un can. Os que andaban ali a asistir casas, e máis a servir, como a min, pois iban pasear os rapaces, digo, eu iba pasear o can. Junior, Gino, pequeno pero malo como a raiva. Xa te digo, foron os anos mellores da miña vida. O que atopo é o mal é que agora arrinconan moitos vellos. Queren os cans e non queren os vellos. Queren o que ten o vello, meniña, pero o vello non quere. Non, eu de momento non necesito de ninguén. De momento. Eu xa digo, cando necesites e me coidadesme, se non me coidades, pois, antes que me busquedes pola residencia, busco eu. E comigo levo o que teño.